Moitísimas grazas, antes de nada, tamén ao colexio por darme esta oportunidade de estar aquí para falar un poquinho desta experiencia compartida, porque a fin de contas é máis importante. A miña exposición vai centrar sobre todo en repartir estes agradecementos, non? Eu entendo que cando un está de imaxe ou representación dun colectivo que traballa, tendese a focalizar sempre pois a atención e os méritos en a suposta persoa que fixo un traballo. Pero a verdade é que non é así. Todos os que estamos detrás de sabemos o que é o mundo educativo, sabemos que é un traballo colectivo. Un traballo colectivo, alguna virtuteño, tampouco vai dicir que non fixera nada, pero a principal virtude foi estar atento, saber que as cousas e as xentes teñen valores enormes e que normalmente o que necesitan é simplemente que lles deixen traballar en paz. E con tal de que lles deixen traballar en paz, as cousas surden e melloran rapidísimamente. E eu podo acreditarlo porque eu te fixo. Eu, durante os 19 anos que fui un coordinador do Proxecto Terra, eu me sinto como un facilitador. Tiven unha idea, certo, pois estaría ben que esta reflexión que nos preocupaba en o colectivo de arquitectura pois tivera unha presenza no mundo educativo, porque teníamos que fundamentar. Se a xente non entende que outras realidades son posibles, como ben decía Ramón hai moitísimos anos, o que hai que ensinar os rapaces a que teñan millores desexos, e para ter millores desexos teñen que coñecer outras realidades posibles. Entón, o noso sentido, no Proxecto Terra, dicir que outras cousas son posibles. Entón, o meu traballo, aparte de ter esa idea inicial, compartí no seu momento con Juan Luis, tristemente fallecido, unha perda brutal que eu creo que ainda non nos recuperamos. A súa idea de país, de Galicia e de Eurorrexión se recolleu en torno aos seus materiais de identidade territorial, de Pedro de Llano, que foi a persona que guiou toda a orientación en torno á arquitectura popular, que quen lle vai a contar algo máis o que el sabe e nos aportou entre estes anos, e a súa visión sobre a arquitectura contemporánea, con Antonio, que está aquí presente, compañero meu de Xeografía e Historia, e máis tarde tamén incorporou o seu equipo Xosé Luis González, mestre de educación primaria, cando pasamos a outros niveis educativos. Todo este traballo, insisto, tuve unha idea, punto. O resto, facilitar. Facilitar significa buscar recursos, convencer, seducir, ás veces facer trampas, forma parte de todo forma parte do xogo, que vos vou contar estas alturas que non saibades, non? O importante é atopar os recursos e poñelos a disposición de quen sabe e quere e somente busca a posibilidade de poder facer. Eso foi o que eu fixe. Tiven sorte porque o colexio de arquitectos no seu día, cando antes falaba Rei Pichel de cando surdiu isto, é verdad, isto surdiu en maio do 99, houve eleccións na Xunta de Goberno do colexio, houve un cambio de directiva. En esa directiva formaba parte da candidatura Javier Rivas, este compañeiro que citaba el, moi amigo meu. Entón eu lle dixe, mira, Javier, se gañades as eleccións, eu vos fago unha proposta de un mundo. Igual isto non vos interesa porque os materiais están ali, os sabedes, tal. Eu vou contar un poquinho a trastienda, o que nunca se conta de por que algo foi posible e en outros sitios non pasa. Porque se sabemos cales son os vericuetos que hai que recorrer, igual outras oportunidades poden surgir. E eu creo que en realidad eso que eu podo aportar. Eu vos vou a contar o como vexo este conto. Entón comentei a Javier, mira Javier, se gañades as eleccións eu vos vou a propoñer este proxecto educativo. E así foi, gañaron as eleccións, saiu a convocatoria das actividades culturais que se facía anualmente, e falei con Pedro, con Juan Luis e Antonio, fixemos a proposta que eu lle fixen chegar á Xunta de Goberno a través de Javier, que en aquel momento era o vocal da propia Xunta. En isto hai que decir que o propio Colexio de Arquitectos apostou dunha forma radical e inmediata polo Proxecto Terra. E a primeira decisión que tomou é dicir, isto non é unha actividade cultural dun ano. Isto é un proxecto estratégico do colexio que ten que sair do ámbito específico do que son as actividades culturais e ten que coller outra escala e outra dimensión. Ata tal punto que gozou dun orzamento específico durante anos. E durante os 4 primeiros anos de vida do proxecto, pois foi o colexio que financiou o 100% de todas as actividades propias do proxecto, consistente fundamentalmente en a elaboración dos recursos en aquel momento de educación secundaria. E por qué? Home,
porque eu era profesor de educación secundaria, era un mundo que coñecía, non vou a meterme onde non sei. Entón, ese mundo coñecía, estaba nun centro con compañeiros que tiveran xa moita implicación no proceso todo a LOCSE, que en aquel momento estaba chegando ao mundo educativo. Entón, que ocorre? Aproveitarse toda esa experiencia, estar atento ao que che rodea e o que posibilita que as cousas pasen. Fomos convincentes, elaboramos os materiais e hubo unha consecuencia que vos diredes que un chiste, bueno, no ano 2003 recordades que hubo a traxedia do Prestige e resultado daquela traxedia hubo unha crise no goberno galego e hubo un cambio na Consellería de Política Territorial. Ese cambio na Consellería de Política Territorial significou a chegada naquele momento de Alberto Núñez Feijóo, que levou de director xeral de urbanismo a Martín Fernández Prado, compañeiro da Escola de Arquitectura, coñecedor do proxecto Terra. E, se non o sabedes, foi a Dirección Xeral de Urbanismo a que se dirixiu ao proxecto Terra interesándose polo que nos estamos facendo e facilitando todo para que pudiera alcanzar xa ese salto que tiñamos de uns materiais elaborados poderos difundir a todo o mundo educativo. E así foi. Eu podo decir, e a máis o digo de verdad, non é un farol, porque eu a fin de contas xa non me xogo nada, eu estou xubilado e a miña vida vai por outro lado. Pero teño que dicir que nos 19 anos que eu fui un coordinador do proxecto Terra, nunca, e cando digo nunca, e repito nunca porque foi nunca, tivemos a máis mínima inserencia por parte da administración de ningunha das consellerías, que foron moitas ao longo destes anos, en canto aos contidos, tratamentos de ningún dos materiais que se elaboraron. É dicir, que o respeto polo traballo educativo dos docentes que estamos aí foi absoluto. E tamén teño que dicir que ese respeto absoluto se produciu por parte do noso colectivo profesional, porque claro, isto é un punto, os que coñecemos os arquitectos, formamos parte, joder, que alguén fale de arquitectura, se ser arquitecto, chico, pois costa, non? E cando para mí me parecería que era o momento óptimo, cando da arquitectura fale moita xente con entusiasmo e interés e sin ser arquitecto, e que por fin acadamos o objetivo que perseguimos, que se entenda como un patrimonio colectivo do que todos formamos parte e que todos estamos interesados en que sexa a mellor posible. Por eso, nosotros sempre pretendimos, e así está, enfocado o proxecto en todos os anos materiais que se elaboraron, que o compromiso colectivo é dar a formación ao profesorado. É verdad, e todos os que somos profesores sabemos que a formación nestes temas é moi deficiente. Bueno, e o entorno non anima, o sea, non estamos nun entorno de, joder, que cojonuda estas maravillas de espazos. Pois non, lamentablemente non é a valoración que temos. As boas arquitecturas son feitos salpicados polo territorio que dificilmente crean un espazo que sexa sentido como unha colectividade, como un espazo maravilloso, non? Que ocorre? Pero as cousas van mellorando e ás veces, co paso do tempo, as comunidades creamos as administracións ou os entes que xestionan o común, non? Entón, nos entendíamos que esta tarefa que nos emprendíamos non era unha tarefa que podíamos asumir nós individualmente, imposible. O sea, a xestión do común é unha labor colectiva, onde nós, os docentes, temos unha parcela cunha tremenda responsabilidade, pero eso de que hai un problema que veñan os decentes e os resolvan, vamos, estamos fartiños de que sea así. Porque eso se pode facer se che dan recursos, medios, tempo e hai cómplices. Sin cómplices non se fai un carallo. E esos señores sabémolo todos os que estamos nas aulas. Entonces, que pasa? Que buscar cómplices foi unha das principais tarefas que a mí me tocou facer tamén. Pero, claro, tamén os cómplices chegaron dos que foron os nosos primeiros cómplices. Os cómplices tan cómplices. E un proceso creciente. E así foi como durante estes 25 anos o colectivo da xente implicada e interesada no tema foi medrando. E así como funciona. Simplemente dando unha oportunidade de aqueles que queren e saben, podan. Eso, para mí, en esencia, o único misterio que ten o proxecto Terra. Delegar a responsabilidade e o traballo a quen sabe e liberalo de todas as pegas que hai previas a chegar a ese momento. Esa é a miña única aportación. Eu son o que facía as horas de sillón, espera, aguantaba rollos, tal, negociaba, seducía, contaba, ía e viña. Para que? Para que o profesor estivera liberado de todo eso. Ele decía simplemente saber
que si facían uns recursos ían chegar ás aulas. E claro, o profesorado eso é un bien escaso, porque a xente traballa arreo un montón, pero frustración tamén a paladas, O sea, non creo que haxa ninguén aquí que estea nun aula que tiña traballado, invitado a participar en proxectos que se quedaron en nada, Non digo levantar a man porque non toca, pero sabemos que é así, o noso mundo é así. Nós non. Nós cada vez que emprendimos unha tarefa chegamos ao final. Os recursos están en todos os centros educativos de Galicia. E ese é o que fai distinto a este proxecto. Por un tema fundamental, porque o colectivo noso asumiu esa regra básica. O protagonismo do proceso de ensino-aprendizaxe é o profesorado que está nas aulas, porque é o que estuvo, o que está e o que estará. Entón, calquera proxecto, ao meu entender, e esa foi a filosofía que sempre intentei levar a cabo esta idea, calquera proxecto que sexa aportacións puntuais de elementos alleos ao mundo educativo que somente están mentres hai recursos e cando acaban os recursos desaparece, a dinámica non muda. Non deixa de ser unha anécdota no noso mundo laboral de anos e anos. O único que leva a permanencia e a continuidade de unha proposta é que o implicado, o formado e o que ten os recursos a disposición sexa o profesorado que está nas aulas. E ese estar nas aulas significa atender a toda a diversidade que hai dentro do mundo educativo. Diversidade de formación de profesorado, diversidade de alumnado, diversidade de medios, de entornos xeográficos, o sea, hai tanta diversidade que no proxecto Terra sempre tivemos claro que isto non era un proxecto urbano, que por outro lado moi fácil, porque te concentran a clientela en 7 sitios e o resto, pois que se busca a vida. Nin de coña. O sea, eso nunca foi o que nos pretendimos. Galicia é un país con unha riqueza tremenda, é un país con un soporte territorial riquísimo, que foi o que, no fondo, ao longo da historia, permitiu esa dispersión territorial. En calquera sitio tiña recursos para vivir, senón que carallo facía xente desperdigada, simplemente porque tiña recursos no entorno próximo. Entón, atender esa diversidade de población dos sitios, ofertar, ir a dar cursos. Nosotros íbamos e tivemos 10, 12 emplazamientos por Galicia para dar cursos presenciais, non estaban localizados en Santiago, ni no quilómetro cero, estaban no sitio en proximidade. E as ofertas de actividades se facían por todo o territorio, non? Eso foi esencial, implicar, dar a coñecer e que o profesorado nos sintira ao lado, nunca sustituindo, sempre cooperando, aportando os medios. De feito, a primeira iniciativa, cando se puso en marcha isto, que se puso a nivel de educación secundaria, bueno, surdiu porque era o nivel educativo que coñecía, pois, empezamos por aquí. Entón, hubo xente, insisto, que estaba metido neses procesos xa de reforma educativa asociados á LOCSE, sabían dos procesos, foi unha gozada. Conformouse un grupo en aquel momento de 19 persoas. Éramos integrantes do grupo que elaborou os materiais de educación secundaria, con niveis de protagonismo distintos. Uns funcionaban como redactores de materiais e outros como receptores críticos do que se iba elaborando. Durante tempo se deron charlas de formación que impartían Pedro e Juan Luis e algún outro colaborador máis. A partir de aí, eles fixeron un primeiro intento de facer un materiais que durou medio segundo. Eu recordo unha das sesións cando Pedro fixo o primeiro material, e este é un material para o alumnado. Bueno, mira que sabe, pero desto non sabe nada. O sea, era incapaz, o recurso que elaborou era absolutamente inútil. Juan Luis, que, claro, veu despois, eu xa non o intento, eu simplemente me limito a dar formación ao profesorado. O profesorado constituíron 3 equipos, unha arquitectura popular, arquitectura contemporánea e identidade territorial, comezaron a traballar, eses materiais e reunións, porque tamén hai que dicir outra cousa, no tempo que estiven se tratou o profesorado colaborador o mellor que se poido. Diñeiro pouco, pero amabilidade e comodidade toda a posible. E por que isto? Porque naide que non é docente saben que estamos moi maltratados de cojones. Entón, basta que nos den un poquinho de cariño e que respeten o noso traballo para saber que tes total disposición do profesorado a colaborar contigo. Pois iso que fixemos, recoñecer
que nos tratan mal, que a podemos aportar moito, te vou a quitar a parte ingrata do chollo e traballa como. Bueno, tontería, verdad? Isto parecen reflexións de perogrullo, pero son un huevo de difíciles de la práctica. Pero en canto consigues, funcionan. Funcionan sempre. E aí está acreditado polos recursos que temos feito. Entón, o profesorado, que non era redactor, eran receptores críticos deses materiais. Se experimentaban nos centros, tiñamos a seguinte reunión, comentaban, este enfoque non vai, nos faltan referencias ao entorno do interior, porque sempre hai máis tendencia a focalizar todos os ambientes urbanos. Bueno, todo isto foi mudando co paso do tempo e ao final pecharon os materiais. Eu podo dicir que a día de hoxe, no tempo que eu estive, insisto, hai 6 anos que eu pasei a mellor vida no bo sentido da palabra, e descoñezo como foi a dinámica. Sei un pouco máis en este tempo porque retomei un pouquiño as liñas, non? Pero nunca, en os moitísimos cursos de formación que dimos, que asistiron máis de 2000 profesores por toda Galicia, creo que dimos máis de 100 cursos, con enquisa, nunca, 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 e insisto en nunca, naide nos dixo que producíramos uns materiais que non podían ser perfectamente utilizados na aula. Eso a mí me parece increíble. O sea, por qué? Porque éramos conscientes da limitación temporal, da diversidade de formación do profesorado, da diversidade de entornos e referentes espaciais do alumnado, da diversidade de medios que había nos centros. Se ahora vedes o material que enviamos de educación secundaria, vos partides da risa. Hai vídeos VHS, igual algunos saben nin o que é eso, e diapositivas. Porque se lle mandabas un CD, podía ocurrir que non tiveran lector nin proyector no centro. O sea, que nos íbamos a pedal, o sea, os recursos eran en función das disponibilidades. Non nunca se les ocurriu decir, se non teñen vídeo que se jodan. Non, é ao revés. Se non teñen recursos, hai que producir para os recursos disponibles. É o único xeito de estar. Home, cando xa había outras cousas, xa desapareceron as diapositivas, xa pasamos a DVD e ahora traballamos online, que é a hostia. Pero quero decir que a secuencia histórica foi en paralelo a como os recursos educativos foron chegando aos centros e estiveron a disposición do profesorado. Disposición de medios e capacidade para usalos, porque tamén todos os que temos, que estamos en centros, se estivemos en centros, as estadísticas son como son. O sea, en fin, sempre, digamos que a calidade do proxecto vai nos dar o elemento máis frágil e débil da liña, digamos. E para esa a que traballamos. O sea, nós sempre tivemos claro que o bon profesor o que hai que deixalo en paz e traballar e darlle os recursos, punto. E a axuda que che pida. Hai unha parte moi importante do profesorado na que eu me atopaba que era, pois, os que estamos no medio que facemos o posible, pero non somos faquires. O sea, que se nos dan hostias por todos lados, chico, mira, ata aquí chegamos, Entón, que ocorre? Para ese profesorado que ten máis limitado tempo, recursos, é o que había que facilitar a opción, porque sempre hai unha boa disposición a facelo ben. Vamos, sabémolo todos. Despois hai unha parte que dá igual o que lle digas, o sea, tamén, pero para eses non traballamos, nunca traballamos para eses. Traballamos para os que queren. As que queren, e simplemente, se lle dá oportunidade, o van facer, que somos moitísimos nas aulas, moitísimos. E iso acreditámoslo por a nosa presencia no mundo educativo en todos estes anos, non? E así foi como estivemos traballando este tempo. E dai saíron os materiais que veredes aí, pero, bueno, nin vou falar deles porque, a fin de contas, os coñecedes, se non están dispoñibles, os podedes descargar da web, na exposición que tedes aí, que tamén é descargable, como ben decía Sheila hai un rato, do código QR, pois que o leve cada un pa casa, se quere compartir, non vale para empapelar, eso todo está no mundo digital, pero se pode compartir, e además interactivo, o sea, desto de que tocas e vas a sitios, a verdade é unha maravilla, son destas cosas que parecen excelencias tecnolóxicas, non? Que 5 megas tes 25 anos de traballo, acojonante. Bueno, pois eso está así, a vosa disposición. Eu non sei que tempo me queda, vou pasar as diapositivas rápido porque do que dixen está todo aí contado, simplemente algunha cousa que quería poder facer fincapé. Nada, aí arriba á dereita tedes o código QR en cada un dos paneis para poder descargar o PDF. Incluso en aquelas dúas, como se chama? Bueno, o que está ali á dereita. Se tocades tamén aparece o motivo polo que nos deron eses premios.
Quero facer esta reflexión simplemente porque, se queredes a ledes, por que o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia se mete en esta pirula? Porque estamos convencidos dela. Estos son artículos do que son os estatutos do propio colexio. E eu non coñezo ningún outro colexio profesional, de verdad, que tea implicado tanto na defensa da cultura do país. Pensade que o colexio profesional se nutre fundamentalmente de recursos propios. Recursos propios que outra xente di, pois mira, os excedentes se devolven aos colexiados para que teñan que aportar menos, e este colexio tomou durante moitos anos a decisión de que os recursos, os excedentes, se dedicaban a tarefas e compromisos que o propio colexio, a través dos estatutos, tiña comprometidos. E iso é o que permitiu este compromiso profesional coa nosa sociedade. Estos son os que en su día tiveron a responsabilidade da xestión do proxecto, os nomes que vos dixen. Decir que no ano 2019 foi Arquitectura Sen Fronteiras quen asumía a coordinación do proxecto. Despois falarei deles un momento, porque tocoulles lidiar cun momento francamente complicado. Coincidiu, me xubilaba, eles xa tiñamos unha colaboración previa con eles, e entón, pois, nos parecía unha moi boa decisión que eles seguiran. No curso 2024-25, Manuel asumiu a coordinación do proxecto, pero por circunstancias de cambios administrativos e situaciones que foron posibles durante moitísimos anos, de repente deixaron de ser posibles a nivel administrativo e houbo que facer unha reorganización da propia xestión do colexio, para min incomprensible, teño que dicirlo así, porque non entendo, nunca entenderei como un proxecto educativo desta entidade non pode ser coordinado por un docente en exercicio na función pública neste país. Para min incomprensible, porque é a mellor garantía de que isto va a estar perfectamente xestionado, focalizado e comprometido co público e co proceso educativo da xente. Pero parece ser que ahora non pode ser. E agora mismo Seila, a nosa compañeira, que asumiu a coordinación do proxecto, porque, bueno, pues, xa non é funcionaria, entón xa non hai conflicto. Do que o proxecto Terra, aí está contado. Non vos vou decir, pois, bueno, está escrito por moitos sitios, está moi ben, unha festa. Principios básicos da actuación. Vou pasar moi rápido por riba deles, moi rápido. Universalidade. Isto ten que chegar ao conxunto da cidadanía. O sea, a reflexión sobre os espacios que habitamos non é unha reflexión sectorial, nin de costa nin de interior, nin de val, nin de montaña, nin de, o que sei, de mundo industrial agrícola, non, isto é unha reflexión, un compromiso colectivo, ten que afectar ya a toda a cidadanía. Por eso, entendíamos que o momento de chegar a toda a cidadanía era no período de escolarización obligatoria. Simplemente hai que enfocalo e centrar o problema, non? Globalidade, o que vos decía, isto non é un problema de arquitectos, isto é un problema de toda a cidadanía. E a cidadanía se organiza, crea institucións, organismos, entidades, nos que delegamos a xestión do común. Por lo tanto, cando unha administración, unha iniciativa, unha comunidade, un particular se accede ou se dirixe a un ente que xestiona o común, está pedindo que asuma parte dese compromiso que a colectividade ha delegado nesta xente. Claro, da lucidez dos que xestionen en cada momento depende que eso teña saída ou non, ou teña unha boa acollida, pero está claro que isto, sin cómplices dentro da propia administración, entidades, organismos, persoas, asociacións, non vai pa diante. E nos acreditámoslo na nosa trayectoria. Estas son as entidades que ao longo destes anos estiveron colaborando. A parte da Xunta de Galicia, como xa se recollía no vídeo, unha aportación fundamental co seu financiamento para todo isto. Pois temos asociacións de profesores que colaboran no primeiro momento. A primeira convenio que asinou o proxecto Terra foi coa Asociación Sociopedagóxica Galega. A primeira, o sea, unha asociación de profesores interesadas en implicarse neste proceso. Despois foi Televisión Española en Galicia. Había un realizador en Televisión Española en Galicia que era Carlos Fernández Alonso, unha persoa cunha xenerosidade extrema e un compromiso coa arquitectura enorme que nos puso a nosa disposición unha cantidad de medios que son impensables, despois falaré deles. A ONCE tamén se dirixiu a nós. Por qué? En aqueles anos foi no momento de integración dos alumnos con dificultades visuais aos centros educativos. Xa non iban a centros especializados como Santiago Apóstolo de Pontevedra, sino que, entonces, que pasa? Que tiñan que producir recursos
para este alumnado e se ofreceron a adaptar parte dos materiais do proxecto Terra para alumnos con dificultades visuais, non? E despois Arquitecturas Sin Fronteiras, que asinou un convenio no 2016, que despois deu lugar tamén, no 2018, asinou o convenio de coordinación e xestión. Concellos. Os concellos despistadísimos con nosotros, porque nosotros non íbamos a pedir, íbamos a dar, e iso non lle entra á cabeza a xente. Nos íbamos a darlle que a posibilidade que o coñecemento da súa vila ou da súa cidade chegara ao conxunto da cidadanía de todo o país. O único que perdíamos era que nos facilitaran eses procesos. A cambio, nosotros o que facíamos era pedirlles que dende o Concello facilitaran aos centros educativos do seu Concello a que coñeceran o resto de Galicia. Terrible delito, verdad? Pois non foi fácil. Houve algún concello que dixo, joder, vides aquí a facernos a competencia, que nosotros temos as nosas cousas. Dixen, bueno, con ese non firmamos convenio. Pero esos outros concellos sí que están aí, sí. E, de feito, os seus centros tiñan axudas, lle pagaban o autobús, aparte de que nos facilitaban, en algúns casos, xestión a equipamentos municipais. Despois, no ano 2008, 2009, tivemos unha colaboración con un programa de aquí que moitos coñeceredes, que se chama Ponte nas Ondas, e nos no ano 2008 tivemos un programa con eles, que era Identidade e Territorio, e conta onde vives. Esa foi a nosa oportunidade, que claro, para os que somos do norte, digo do norte, bueno, ainda que son de Pontevedra, pois vivo en Coruña hai moitísimos anos, ese programa para mí era descoñecido, non sei onde o vi, quedei maravillado, ver que había un programa transfronteirizo que leva anos traballando donde as comunidades educativas da raya, tanto dun lado como de outro, elaboraban un proxecto radiofónico fascinante. Bueno, pois un ano foi a temática do proxecto Identidade e Territorio, conta onde vives. Desa iniciativa chegounos o contacto en ese primeiro lugar con Melgaso, porque era unha vila coa que eles tiña moito trato. Fomos a Melgaso, unha cámara municipal con unhas facilidades increíbles, que un cando sai de aquí e vai ao país veciño da xente de al lado e ve que te dan 1000 veces máis facilidades que aquí, digo, joder, bueno, tomo nota porque isto hai que contalo. Entón, de feito, levamos indo a Melgaso anos, a Porta de Lamas de Mouro, que se non a coñecedes, é un lugar maravilloso. Melgaso é unha vila pequena que ten 3 museos. Ten un museo da fronteira, un museo de cinema e un museo da vila, acojonantes, o museo de cinema é unha xoia maravillosa. E claro, o que un aprende no mundo da educación, eu para min o que máis agradecido estou ao proxecto Terra é que por buscar atopei. Se non buscara non atoparía nada, pero como tiña que buscar, porque tiña unha idea, pois apareceron, porque hai un montón de cousas, moitísimas. Simplemente tiñen que desearnos e cómplices, joder, paladas. Simplemente hai que estar atento, mirar, buscar, e aparecen, sempre aparecen. Hai outro colectivo que xurdiu, que era, o primeiro foi o colectivo Playgrounds, alá polo ano 2016-17, recordo, por esas datas, non? A través de Jorge Readó, que foi a primeira persona que eu coñecí, unha persona con moitísima implicación, moi creativa, e que estuvo xa traballando con nosotros os materiais de educación infantil, pois achegámonos a este colectivo que resultaba que a nivel de toda España había un montón de xente coa mesma preocupación, coa mesma. Entón, nos juntamos e con unhas propostas tan creativas que dixo, como cojones facemos para que isto chegue ás aulas? Entón, destes anos de experiencias, toda esta experiencia de trato común condensouse na Bienal do 2018 en Pontevedra, que foi Ludantia, non? Que foi a primeira Bienal internacional. Nós facemos a primeira, sempre buscamos a ver quen se anima coa segunda, porque claro, sachar sempre nos a mesma leira, pois chega un momento que un se cansa, non? Pero damos a pauta, decimos que é posible, somente hai que buscar, xuntar ganas e atopar os medios, pero se pode facer. Dende aquí, dende este curruncho do noroeste, como decimos, donde o mundo se chama Galicia, non? Se pode facer. E agora estamos co primeiro encontro ibérico. Pois claro, pois a ver se alguén se anima a resolver o segundo, Ambición non nos falta, pero a prudencia é unha boa compañeira de viaxe.
E despois colaboracións surdiron moitas, por exemplo, coa Orde dos Arquitectos da sección norte, a Fundación Solares, presentamos un proxecto europeo para fondos, por desgracia non o concederon, pero coa Fundación Juana de Vega sí conseguimos, con Uniscape tamén traballamos, é dicir que sempre que hai alguén que comparte cómplices, aí está. Televisión Española en Galicia, grazas a Carlos Fernández Alonso, financiou 7 vídeos do proxecto Terra. Se estuveran que pagalo, vamos, imposible. En Galicia pasou algo que non pasa nunca. Debeu ser, pois non sei, as euforias da transición política, evidenciar a diversidade cultural do Estado español, non sei, o que fora. A cuestión é que gravaron unha serie que se chamaba Artes e Tradiciones Populares, non sei se a coñeceríades, que son 26 episodios sobre arquitectura popular en Galicia. Manda truco, nin Dios ten isto en ninguna parte do mundo mundial, E por que foi así? Porque Pedro de Llano acaba de publicar os seus 2 tomos sobre a arquitectura popular en Galicia e tiñan o guión feito, claro, con ese base de referencia previa, viñeron un equipo aquí realizadores e fixeron unha grabación acojonante. Pero acojonante sobre todo, por que? Porque eran os últimos momentos onde a xente do país estaba vivindo como viviu centos de anos. O que ides ver agora non son figurantes, Quero dicir, porque eu cando descubrín isto, que non formaba parte do meu entorno próximo, dicen, joder, mira tú a xentiña que ben facía as cousas e canto nos achega a outras culturas. Esa filmación do ano 82-84, no ano 2017, se digitalizou. O Arquivo de Televisión Española vos animo a que vexades, RTV Arquivo é unha xoia. O sea, de repente descubres que había programas de cultura, cousa que o entrevistador deixaba falar o entrevistado, non? Acontecementos que a día de hoxe nos pasman. Bueno, pois tú vas ali e hai paladas de documentos e cousas onde iso acontecía, non? Aínda que fumaban, eso sí, fumaban. Fumaban moitísimo en todos os programas de televisión en blanco e negro. O servicio dunha economía gandeira elemental, traendo ata nós os segredos dun moi primitivo xeito de vida. Nela, vivenda, corte e palleira comparten un único espacio interior dividido en 3 niveis diferenciados, no que homes e animais terán que convivir durante os longos meses de inverno. O instinto de supervivencia fixo do habitante das serras un constructor intuitivo cunha fina sensibilidade para valorar os detalles que, como o aproveitamento do calor do lar, do forno e a transpiración do gando, lle permitirían facer da palloza un seguro refuxio capaz de manter temperaturas interiores de 14 graus, mentres no exterior non se superaban os 15 baixo cero. Nas vivendas podemos, por exemplo, observar como o lar parece converterse no elemento central da vivenda, o corazón da vida familiar, facendo que a súa presencia reflicta a súa singular personalidade. Isto está filmado no ano 84. O pasmoso é que 24 anos despois de iniciar a colaboración, petamos na porta de Televisión Española e nos puxeron de novo a disposición este recurso. Tardaron 8 meses, non pasa nada, pero chegamos, sabemos que como tarda, pedimos pronto, é a única que hai que estar atento. Ese é o meu traballo, pedir pronto para o que tarda. Sobre Arquitectura Sin Fronteiras quería facer un comentario. Este texto que está aquí está recollido no panel da exposición, non? Por que? Porque é verdad que no seu momento, no ano 2016, asinamos un convenio de colaboración e foi a primeira axente externo, por decirlo así, ao profesorado que chegaba de mando por Proxecto Terra aos centros educativos. E por que? Porque eles desenvolveron un proxecto que nos pareceu moi valioso, que era o dereito ao hábitat, non? Entón, eles facían xornadas puntuais do tipo dun taller de 2-3 días aos centros que os pedían e estaban integrados dentro da oferta que o Proxecto Terra facía dentro do Plan Proxecta Plus, non?
Cando foi que eu remataba a miña vida laboral, pois plantexamos a oportunidade de que eles asumiran a xestión do proxecto, e así o fixeron, non? Eu recoñezo que unha cousa é ver medrar todo isto porque o levas no corpo e vai contigo, e outra cousa que te lancen este follón de repente e teñas que xestionalo, non? É verdad que é complicado, hai que recoñecer, eu ahora mismo doume conta que para quen teña que de repente chegar a isto, pois é máis grande do que parece, non? Pero bueno, conseguiron pronto, polo menos manter a continuidade do proxecto, seguir traballando, as liñas que había se seguiron mantendo, pero chegou a pandemia. E o que sí que hai que agradecerlle ese o tremendo esforzo que fixeron por non descolgarse do mundo educativo en ese momento. Elaboraron recursos alternativos, deron formación do profesorado online, non se quedaron paralizados, sino simplemente buscaron alternativas. E en canto isto saiu dese período complicado para todos e sobre todo no mundo educativo foi terrible, terrible, pois que ocorre? Pois decidiron tamén xeralizar a oferta deste tipo de talleres con un programa que eles denominaron Sementeiras, que buscaban xeralizar a presencia de axentes externos que traballaban as nosas problemáticas que tiveran presencia no mundo educativo, non? E esa foi a súa aportación importante en estes anos. O que ocorre é que no ano 2024 o colexio decidiu retomar a xestión directa do propio Proxecto Terra porque entendía que había que buscar o mellor outros enfoques porque o tempo pasa e toda a dinámica estaba moi baseada no que se producira moito tempo atrás, non? E este foi o motivo de que buscaran, en principio, a xestión que antes comentamos de Manuel Amable Romero e que agora, pois, tuvo truncada, pois, tuvo que buscar unha alternativa, non? Sobre a integración curricular, é dicir, nosotros non nos inventamos nada. Todo o que nos interesa está nos currículos, porque nos currículos está todo. É imposible abarcalos. Todos o sabemos. O sea, está todo. Busca o que queiras, está aí. Está aí. O único que pasa é que tes que peneirar e aportar para que sexa posible. Pois iso que fixemos nós. Estudiar nosos currículos, ver o que nos interesa, dar a coartada. Para nós era dar os argumentos para que o profesorado podera defender o proxecto coa coartada curricular. Non eran nunca temas extracurriculares. Nós tiñemos que chegar a todo o alumnado de Galicia, a todo. Costa interior, val, montaña, eu que sei, industrial, agrario, todo, todo, todo. E iso significaba que o material tiña que ser diverso, como xa vos comentei antes, non me estendo porque senón non chego ao seguinte vídeo. E despois o que falaba, para a acollida e permanencia que un dos principios básicos, siga o profesorado, isto é imposible. Somente a implicación e complicidade do profesorado de cada un dos niveis educativos é a garantía para que un proxecto educativo permaneza, porque o ideal do proxecto Terra, a mí preguntas, cal é o objetivo final do proxecto Terra? Que desaparezca. Se o proxecto Terra desaparece porque os temas xa son parte dos currículos habituais e a xente os ten integrados na súa práctica docente, é que cumprimos o obxectivo. O sea, ese é o obxectivo fundamental. Mentras tanto, temos que estar puxando, dando opcións, formación, recursos, para que a xente vexa que isto é moi valioso e que a súa permanencia é necesaria para a comunidade, non? Este é o profesorado que traballou na elaboración dos recursos de cada un dos ciclos, non? Non vai tempo a ler, pero simplemente é importante que se saiba que sin eles nada disto sería posible. Eu o meu objetivo era simplemente tratalos o mellor que sabía. De verdad que non fixen outra cousa. Aquí facemos novo referencia á diversidade, é un tema fundamental, limitación de diversidade de recursos, diversidade de alumnado, diversidade de profesorado, diversidade de referentes faciais, de contornos e contextos, non? Todo é moi evidente. Eso sí, todos os materiais se experimentaban previamente a ser enviados aos centros e eran previamente experimentados nas aulas. A visión interdisciplinar, o que máis nos interesaba é aprender de outros. Eu recordo a unidade de paisaxe e Pagus. Eu era arquitecto e estaba con 2 xeógrafos, Rocío a xeógrafa e Polo o xeógrafo. Bueno, para mí aquilo foi unha festa. O único que tiña que recordarlles é cando me oye, que isto é un proxecto do Colexio de Arquitectos, non é do de xeógrafos. E por qué?
porque hai unha diferencia fundamental de mentalidade. Os xeógrafos, por principio, son conservacionistas e nosotros somos propositivos. A nosotros, alterar o espazo non nos preocupa. O que nos preocupa é a calidad do resultado. Os espazos cambian, mudan. O único que hai que facelo de xeito responsable e comprometido. As cousas teñen que poder pasar. Outra cousa é como pasan. Entón, centrémonos en como pasan, non en que non pase. Bueno, aí cando exercía de arquitecto. O resto escoitaba atento que dicían cousas valiosísimas. Como podemos estar tan ás costas do soporte territorial, tanto xeolóxico como biolóxico, onde o campo da nosa disciplina? Hai que estar atentos e pedir consello e aprender. A vivencia é outra dos puntos claves, o sea, non se lle pode falar ao alumnado dos espacios que habitan se non os viven. O sea, isto non é literatura, o sea, a arquitectura é unha experiencia vital. Os espacios que acollen e os ocupas non se observan. Os espacios non se van a observar, se van a vivir. Polo tanto, nós, cando planteamos actividades complementarias, facíamoslo sempre buscando edificios e espacios nos que pudiéramos desenvolver a actividade para que estaba prevista. Fundamentalmente, os museos son os principales destinados. Por que? Porque se é un museo como lle pasa a Fundación Serralves, ou lle pasa ao Marco, ou lle pasa ao CEGAC, que fan propostas nas que xogas co propio espazo, pois para nosotros é formidable. Porque estamos en arquitectura moi boa. En este caso, unha recuperación da arquitectura histórica. No caso do CEGAC ou da Serralves, son arquitecturas. 2 minutos, me cago na leche, pois teño que darme prisa. E para rematar, este gráfico é moi sinxelo, é simplemente para que é unha imaxe que explica de onde a onde se va. Isto é un gráfico dos centros de Galicia, todas esas rayas son itinerarios dun centro que van dun sitio a outro. E con isto pongo un vídeo. A interterritorialidade, para nosotros, a interterritorialidade de la Eurorrexión é fundamental. Non podemos vivir de espaldas aos nosos veciños. Para mí, que son de Pontevedra e a madriña do meu irmão era de Melgaso, para mí ir a Portugal toda a vida era como estar na casa, sempre foi así. Non entendía esos presuizos, que hai que desmontar, hai que desmontar. E como se desmonta? Indo, vendo e vivindo. E indo, vendo e vivindo é como se supera isto. E con isto me despido. Son fragmentos do intercambio territorial que facemos a Porto e a Guimarães. En Guimarães tamén nos invitaron dende a oficina Mapa 2012, Ricardo Rodríguez, o seu director, e a concelleira responsable Alexandra Questo, se interesaron por proxectos informados por Jorge, que me comentaba Ricardo, se interesaron no proxecto Terra, firmamos un convenio, foi unha experiencia maravillosa. E o resultado deso, pois fomos a Guimarães, e despois fomos a Porto, e agora poño o vídeo e calo. E disfrutade desto, porque é o xeito que eu teño de alguma maneira de agradecer a esta comunidade transfronteriza, pois non sei, os que estamos aquí e alá, que a fin de contas somos o mesmo e sempre fomos durante moitísimo tempo a mesma cousa. Moitísimas grazas pola vosa atención e espero que vos guste este vídeo de despedida. O burgo que nos oferece mostram as pedras lavradas, os sulcos dessa memória, como toalhas bordadas, contam pedaços de história. És semente, flor e fruto, mesa do vinho e do pão. Do ventre do teu reduto vem festa à celebração. Em cada rua ou travessa, alameda, larga ou praça, os passos de quem lá passa são passos de quem regressa. Vamos escrever no chão, vamos pintá-lo no muro, Guimarães do coração. Europa faz-se futuro para sermos tidos num. Começo tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo. Santiago ao lugar, Paris ao campo da feira, e vira Roma ao Toural, Atenas ao Oliveira.
De tão longe aqui à beira, seguiremos lado a lado. Quando bailarmos no adro e saltarmos a fogueira, vamos escrever no chão, vamos pintá-lo no muro, Guimarães do coração. Europa faz-se futuro para sermos tidos num. Começo tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo. O povo está quem diga, nas cordas de um cavaquinho, no despolhar de uma espiga, até num pano de linho. São Nicolau, São Gualter, Torres, Muralha, Calçada. Uma gente que se quer, uma cidade que aguarda. Vamos escrever no chão, vamos pintar ali no muro, Guimarães do coração. Europa faz-se futuro para ser nós tidos. Vamos, começo tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo. Vamos escrever no chão, vamos pintar ali no muro, Guimarães do coração. Europa faz-se futuro para ser nós tidos. Vamos, começo tudo de novo, podemos ser todos um. Cada um será o todo. Aqui nasceu Portugal, começo tudo de novo, podemos ser todos. Cada um será o todo. Europa vem cá morar, começo tudo de novo, Guimarães do coração. Cada um será o todo. Permitidme que vos aplauda a vosotros. Xosé Manuel, nado en Pontevedra, é arquitecto pola Universidade da Coruña. Dedicou toda a súa vida profesional á docencia, como catedrático de Educación Secundaria e profesor asociado do Departamento de Proxectos Arquitectónicos e Urbanismo da Universidade da Coruña. Esta actividade docente foi acompañada de puntuais proxectos de arquitectura que lle permitiron gozar do exercicio profesional e foi tamén membro da Xunta de Goberno do Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. No ano 2000, xunto con Pero de Llano, Juan Luis Dalda e Antonio Díaz, puxo en marcha o proxecto Terra, do que foi coordinador dende o ano 2000 ata a súa xubilación no ano 2019. Baixo a súa dirección, o proxecto consolidouse como un referente en educación, arquitectura e territorio, recoñecido co Premio Nacional de Urbanismo en 2010, e tamén coautor de unidades didácticas e materiais audiovisuais do proxecto, cun labor que deixou unha pegada profunda na educación arquitectónica en Galicia.